Bueno, bos días a todos e a todas. Con un pouquiño de retraso sobre o horario previsto por cuestións imponderables técnicos que aquí solucionou rapidamente Jesús, vimos hoxe a presentar un novo escalón nesta proposta que iniciamos xa fai algúns meses, que é A vida é movernos. Xa pasamos por aquí para anunciar yoga, para anunciar marcha nórdica, risoterapia. E hoxe estamos aquí, breaking, hoxe vou a dicilo ben, breaking. E hoxe estamos aquí para anunciar que o 25 de setembro e o 9 de outubro pois practicaremos bodyfulness. Non sei se lo dije moi bien, pero que é un concepto que logo vos vou a explicar a súa protagonista, Lía Brea, que está aquí a meu carón. Eu simplemente quería remarcar dúas ou tres cousas que xa coñecedes, pero que creo que, por insistir, que non quede, non? O exercicio físico, a actividade física, é un elemento fundamental para mellorar ou conservar a saúde. Tanto a saúde física como a saúde mental. Onte falábamos cando presentábamos a Feira da Saúde que se vai a celebrar este fin de semana, que un dos días vai a estar dedicado á salud emocional, non? Porque esta pandemia que nos deixou moitas cousas, algunhas poucas boas e moitas malas, ademais da desgracia dos falecidos e dos enfermos, deixounos unha situación anímica moi fastidiada. A ansiedade, a depresión, a tristeza forman parte deso que nos deixou esta pandemia que todavía non superamos, non? E, por tanto, temos que intentar combatila, porque combatir a ansiedade e combatir a tristeza tamén é axudar a que o corpo, a parte somática, funcione mellor, non? Eu podo dar fe delo. Eu son un enfermo de Crohn. Teño unha enfermedade física. Pero cando estou angustiado, cando estou ansioso, meu Crohn, meu estómago, meus intestinos o notan. E o notan para mal. Por lo tanto, sei ben do que falo. Sei que cando un está conectado con el lado positivo, as cousas se ven moito mellor e tamén físicamente un se atopa moito mellor. Cando estás conectado co lado negativo, o corpo funciona bastante peor. Por lo tanto, nese sentido, lle queremos dar tamén a importancia que ten a parte anímica, non? E o bodyfulness, ademais de exercicio, ten un componente moi importante de loita contra as emocións negativas. A vida é movernos é un proxecto que naceu para quedarse. Por si tiñamos algunha dúbida dese proxecto, a realidade nos está manifestando que acertamos, porque todas aquelas propostas que fixemos, todas foron acollidas con notable éxito. Pero as propostas emocionais con máis éxito todavía. Por lo tanto, vai haber máis, anunciaremos dentro de pouco, máis propostas que van a ir nesta mesma senda e que continuaremos ao longo de todo o ano. Cando se poida facer en espacios públicos, farémolo en espacios públicos. Cando haxa que recurrir a espacios cubertos, pois buscaremos o xeito de que o formato e os aforos non o permitan, non? A Concellería de Deportes e tamén Concellería de Actividade Física e Concellería de Saúde. Todo está ligado, todo está interrelacionado. E a saúde, eu decía onte e o repito hoxe e o repetirei as veces que faga falta, a saúde é o máis importante que temos. E, por tanto, temos que conservalo e temos que axudar a que os demais o conserven e o melloren, non? E aqueles que non a teñan que intenten recuperala, non? Nós estamos nesa línea, estamos na línea de que as persoas estean menos tristes, estean máis alegres, sorrían, aínda que sea por debaixo da mascariña, e de que entre todos poidamos ir salindo desta pandemia, de que hasta que nos poidamos abrazar, que podamos botar un baile xuntos, que podamos facer cousas que esta pandemia nos obligou a aparcar, non? Non me vou estender moito máis, creo que xa as ideas, sobre todo as políticas, xa están bastante claras, non? Se sabe cales son as nosas sendas,
E agora que toca falar é a Lía para explicar un pouco en que vai consistir esta nova proposta que estou seguro que tamén vai a ser un auténtico éxito. Por miña parte nada máis, moitas gracias. Lía, por favor. Pois moitas gracias, Tino, bos días. Eu son Lía Brea, son psicóloga e danza-movemento terapeuta. Antes de nada, quería agradecer ao Concello de Pontevedra porque a verdade que é un orgullo vivir Perdonade, que vou sacar a mascarilla. Vivir nun concello que ten tan presente a importancia do corpo no benestar psicolóxico e emocional, porque, de feito, os últimos traballos no ámbito científico, en concreto no eido das neurociencias, xa demostraron que o corpo e o cerebro, o corpo e a mente, non van por separado, senón que van da man. Entón, a miña especialidade en psicoterapia ten que ver con isto precisamente, non? Con traballar dende o corpo para obter os beneficios psicolóxicos e emocionais. Entón, esta actividade de Bodyfulness combina distintos elementos das disciplinas psicosomáticas, das disciplinas que traballan con esta interacción da mente e do corpo, non? E combina elementos de conciencia corporal, combina elementos de movimento creativo e consciente e, finalmente, combina técnicas de meditación e contemplación. Por que se me ocorreu propoñelo para este programa da vida e movernos? Pois, precisamente, quería centrar nun eixe temático que ten que ver cas relacións, porque xa levamos 1 ano e medio de pandemia, e neste ano e medio cambiaron moitos dos nosos hábitos e, sobre todo, cambiaron o xeito que temos de relacionarnos con nós mesmos, cos outros e co ambiente. Entón, nestas sesións, poderemos preparar o noso corpo e a nosa mente para facer un traballo de meditación que ten como eixe central as relacións, para tomar conciencia de como estamos a vivir as relacións comigo mesma, co meu corpo, cas miñas emocións, co outro, como influe a presencia do outro na miña vida e co espacio que nos rodea, ca cidade, ca natureza, porque se o tempo o permite, imos poder facer a actividade ao aire libre, na Illa das Esculturas. Pola miña parte, creo que xa expliquei o que tiña que explicar, porque xa dixo Tino as datas, que serán 25 de setembro e 9 de outubro, ás 11 ata as 12:30. O aforo é limitado, serán de 12 persoas a partir dos 16 anos de idade. Así que nada, moitas gracias. Sí, o meu contacto é lia.breafolgar@gmail.com e poderán atopar máis información tamén dos meus servicios en Semente Psicoterapia. A danza-movemento terapia non é unha disciplina terapéutica moi coñecida, de feito, debo ser a única en toda Pontevedra e a segunda en Galicia, así que, bueno, con un concello que promociona tanto a saúde psicocorporal, creo que non vai ser difícil que a cidadanía coñeza a disciplina. Está ben. Así que nada, moitas gracias. Moi ben, todo claro? Bodyfulness.